Esta é a cuestión. Bueno, na Edade Media, eso hasta o século XIV é, vamos, radical. Entón, os antropónimos están como deben de estar, todos os topónimos están como deben de estar, e é curioso, isto sí, que nos topónimos, nos textos en castelán, claro, xa sabemos que eran moi poucos topónimos os que un rei castelán podía utilizar, porque iban destinados a Coruña, a Santiago, a Lugo, quero dicir, eran cousas moi limitadas, non? Pero é curioso que inicialmente non era unha cuestión imperialista, é que había a tendencia que parecía natural, ou polo menos se mostraba como tal, a, vamos ver, castelanizar os nomes, non? Por exemplo, xa, claro, poñía La Coruña. Por eso se dice que no, es que ya era La Coruña. Non, mire, foi a La Coruña a partir do século XIV. E pode haber algún texto anterior ao 71, a 1371, que esteña e que poña La Coruña. Textos, incluso, a mellor algún de Alfonso X o Sabio, en castelán. Inicialmente dá a impresión de que eso non é tanto unha agresión colonial, como foi despois clara, definida, como unha maneira de adaptación á fonética da lingua estranxeira, non? Digo porque tamén nos textos galegos se fai iso. Nas poucas veces que se fala de fora galeguizan, non sabes? Claro, a partir de un determinado momento non. Cando empezou xa a ser unha política de Estado definida, que iba dentro dunha visión lingüística determinada, iso xa tivo un sentido tamén diferente. De aí que españolizaron unhas cousas de maneira agresiva, esperpéntica e deformante, outras quedaron aí porque son topónimos pequenos, outros intentaron pero non o lograron. Por exemplo, chegaron a escribir Puentevedra, pero eso está, o Redondilla. No caso de Puentevedra, eu penso que eso foi porque a fidalguía e sectores así sociais intermediarios non se prestaron, non sabes, eso non pareceu era unha vila de tanto aboengo, de tanto arraigo, tal, que non. Pero, bueno, temos o exemplo, por exemplo, na Mariña, non? Con Viveiro fixeron vivero. Con Ortigueira, curiosamente, non. Ainda generalizando, pero cando é o levantamento de 1846, ninguén sabía onde estaba Carral, verdade? Bueno, pois a prensa madrileña, que utiliza o topónimo, o primeiro que fai, e iso non é só iniciativa deles, poñer el Carral, porque en un lugar onde acontece algo moi importante, ten que soar a español, non sabes? É o mismo que fixeron con Ferrol. El Ferrol non é un problema do franquismo. Como diga, a xente pensa que isto comezou con. Non, é un problema xa que desde o século XVIII está. Por qué? Porque cando converten nunha cidade importante para a monarquía, do punto de vista militar, para a monarquía hispánica que lle chaman os historiadores, pois claro, había que marcalo, porque Ferrol en sí non queda claro que isto é noso, que aquí somos nós os que mandamos, como el Ayun, ¿no? Esta cousa así de dar a impresión de que todo é España tamén cultural e lingüísticamente, ¿no? Pero, en definitiva, o espazo de comunicación e o espazo de poder, a idea de territorialidade da lingua e de lealdade lingüística é, vamos, incuestionável,